A Mancomunidade do Salnés, a través do seu Plan Integrado de Emprego, puxo en marcha unha nova edición do seu curso de impresión 3D escaneado. Un curso no que os 7 participantes aprenderon a utilizar esta novidosa tecnoloxía. Los alumnos han visto el proceso entero, cómo funciona una impresora 3D, cómo se diseña una pieza, qué problemas hay en imprimir, qué hay que tener en cuenta, temperaturas, materiales, escaneado, IoT. Están ahí que ahora van a dar creación de moldes, es decir, tú creas una pieza maestra y luego puedes sacar pues una tirada pues más grande de piezas a partir de un molde, pues con silicona, con resinas. Y dentro de eso hemos visto la parte del policarbonato y del mundo náutico. A relación co mundo náutico é a gran novidade deste ano, xa que a Mancomunidade colaborou co Real Club Náutico de Sanxenxo para elaborar pezas para os seus barcos. Que temos usuarios do porto que veñen reclamando pois que de repente rompe unha parte do barco e cando queren repoñerla pois xa está descatalogada. Esta electrónica que teño na man, esta electrónica ten 20 anos e simplemente unha tapa destas que con un temporal como podemos ter estes días salen volando do barco. Cando a queres ir a comprar a tenda, xa está descatalogada, xa non existe. Logo esta electrónica, sin a tapa, pois podría estar no exterior pois cerca de, a lo mellor, 8 ou 9, 10 meses e empezaría a perder as características, entraría agua, etcétera, etcétera, e tendrían que cambiar toda a electrónica. Dende o Náutico de Sanxenxo valoran moi positivamente esta colaboración, asegurando que demandarán máis pezas nas vindeiras datas. Para a Mancomunidade é unha oportunidade para que os participantes do Plan Integrado poidan atopar unha saída laboral. Con a innovación e entrar en nichos de mercado que aínda non existe. Poder fabricar, por exemplo, pezas para o sector náutico a medida é algo que non se está producindo. Bueno, aproveitando un pouco as sinergias entre sector público e sector privado, mirar un pouco as necesidades que teñen pois, os distintos sectores, nos permite pois, crear novos empregos. Tanto a Xunta como os concellos felicitaron a Mancomunidade polo bo funcionamento dos seus obradoiros de emprego. Tamén destacaron a novidade de crear pezas para o sector náutico, xa que isto demostra que outros sectores como o industrial tamén poderían aforrar moitos custes con esta tecnoloxía.